que che callo cu na patela, que che callo cu no muiño, que che callo cu Manuela, que che callo cu Manoliño. Podías cantar algo máis apropiado para estas datas, Pereira? Coge tu sombrero y póntelo. Non, home, Vamos a la playa. Digo algo como o Nadal, xa está aquí o Nadal. Sí, empezar despedindo panxoliñas e acabar despedindo café gratis. Aquí tes o café do señor. É un detalliño da casa, para que non te queixes. Un detalle de Nadal. Hai que celebrar as festas. A verdade, non esperaba isto de ti. Pensaba que ias pasar o Nadal preparando algunha porcallada para botarlle o café. Xa me gustaría, pero eu no Nadal non intoxico a ninguén. A non ser que coincida por casualidade, claro. Estas festas son tan bonitas. Vale, pois nada, moitas gracias, Ala. Pero... Isto é unha pedra, Pereira. Isto é un regalo da casa. Da casa é un cachiño do muro da aldea. Ti toleaches, non rompín un dente de milagre. Eu non dixen que fose para comer panarras, pero ti metes todo na boca como a un neno da teta e claro. Isto é un escándalo, Pereira. Estes clientes... Comparto a miña casa con eles e aínda se queixan. Só pensan en comer. Dá gusto pasar as festas cun home de boa vontade como a vostede, xefe. Eu sou moi amante das tradicións. A familia, o turrón, o bacallao. Pois tamén é tradición que os empregados reciban o aguinaldo. Se queren recibir a Ronaldo, que o reciban na súa casa. Que Ronaldo? Eu falolle do aguinaldo. Va. Que nacemento máis ben postiño. Fixémolo Balbina máis eu. Que bonito. Cos seus pastorciños, os seus animaliños, o seu río de papel de prata. Falta o camión de bombeiros, pero estas tarabelas non me deixaron poñer. Xa llo explicamos, xefe. Na época do Portal de Belén non había camións. Tampouco había papel de prata, pero caso de criticar o que eu fago. O importante é que naceu a luz do mundo. Unha luz para nos alumear a todos. Unha luz eterna, unha luz que nunca se apagará. Alaban as luces do Belén. Parece cousa do demo. Eu falando de luz eterna, Pois eu alegrome. Por unha luz eterna ia nos pasar un recibo de moito nabo. Miro, xa volveu a fallar o cadro eléctrico. Outra vez me cajo nos kilovatios. entón o nacemento pagouse por... Porque fallou o cadro. Levamos de así todo o día. Primeiro marcha a luz na cociña, despois no lavabo, despois aquí. Teredes que chamar ao electricista, que vos poña un novo. Si, o electricista cobra un ollo da cara. Será mellor que me encargue un mesmo da avaría. Sí, miriño, que non distingues un enchufe dos buratos do nariz. Claro que os distingo. Se mete os dedos nos enchufes, pódeche pasar algo. No nariz non pasa nada. Pero que faz, Valbreu? A verdade sí que pasa algo. Casi prefiro meter os dedos nos enchufes. Vou arriba a buscar o número do electricista. E que, padre? Como van esas festas? Preparando o concurso de panxoliñas como todos os anos. O que se celebra na caixa, no supositorio. No auditorio, xefe. Iso. Sí, a Caixa cede xenerosamente o auditorio. En ese concurso van cantar esa de que ricos son os bistequelés, fritidos coas patácolas. Xefe. Carallo, como te atrácolas. Que? Iso non é unha panxoliña. Como que non, piraña? As panxoliñas son cancións que falan do neno Xesús. E por que non lle dedican cancións a Miro Pereira? Porque o neno Xesús é o fillo de Deus, Miro. O fillo de Deus, claro, o típico enchufado. E organizar o concurso non lle custa diñeiro, padre. Non, a Caixa contribúe tamén co premio gañador. Un calendario ou algo así. Serán cutres, xa podían regalarlle algo máis lucido. Tamén algún empresario importante da vila podía chegar un premio de categoría, unhas libras de turrón, unhas caixas de albariño... Para min que lle acaban de mandar unha indirecta, xefe. Veña, pórtese como unha persoa normal. Como unha persoa normal. Non penso que é tan baixo, Lercha. O Nadal, xa está aquí o Nadal. Ui, papá, que caladiño estás máis guapo, Que pasa? Que se vas pasar o Nadal cantando, eu case migro. Sí, a verdade estás un pouco pesadiño. Que tedes contra as pansoliñas e contra as festas? Contra as festas nada, pero tanto o Nadal, xa farta. E aínda por riba, puxeche la árbore. É que ten de malo ter un piñeiro con 4 boliñas. Eras tan progre, mira como acabaches. É que o Nadal traime recordos da infancia. Agora, se non vos gusta,
Supoño que tamén pasaredes dos Reis Magos. Ei, que tan radicais non somos, Eu espero que me traian un DVD. Non creo. E por que non? Suspendiche as matemáticas. Sí, pero se cadra eles non o saben. Os reis sábeno todo. Pois se o saben todo, que me fagan eles os exames. E ti espero que non lle pidas nada aos reis se non queres que che traen tamén carbón. Eu prefiro pedirlle un regaliño a meu pai. Ah, Un móvil novo. Este está moi bello. como vello un merquecho ano pasado. Parece mentira. Nun ano un móvil convertese nunha reliquia. A ver, ese móvil funciona ou non funciona? Sí, pero eu quero un máis pequeno, máis lixeiro. Xa, e a miña conta corrente tamén quedaría máis pequena, máis lixeira. En plenas festas do Nadal, metiso pensando nos cartos. Como pode ser tan materialista? Pero... Que, padre? Como van esas festas, Estou feliz, Antón, feliz. Paso o ano pensando nestas festas. Polo mazapán e lambonciño. Pola misa do galo. Vostede sí que sabe divertirse, padre. E a guinda do pastel é o concurso de panxoliña. Este ano tamén fai concurso. Home, claro, é o gran acontecemento do Nadal. Participan todos os veciños. Precisamente vou facer unha xestión para telo todo preparado. Ña, era o que me faltaba, o concursiño do grelo. Que pasa, Antón? O cura que vai organizar o concurso de panxoliñas. Claro, estas festas en o concurso quedarían coxas. Pois eu prefiro quedar sen unha perna antes que sufrir o concurso. A min non me importaría quedarse en as dúas. Xa, pero ti é para non ter que lavar os pés, cuñado. Cada un ten os seus motivos. Pero que carallo che pasa co concurso? É unha tradición, participan os veciños todos. E ademais, as panxoliñas teñen o seu encanto. Xa, pero por estas datas a empresa de limpeza está de vacacións. Adiviña quen ten que limpar o auditorio? Os traballadores da Caixa. Exactamente. Se limpen os traballadores, ti tranquilo, non traballaches na túa vida. Cando te chamen para limpar, ti dillo ao teu xefe que vai a Rita. É o que eu sempre lle digo a Balbina. Xefe, Malvina quere que suba. Sí, sí. Agora mesmo. Claro, claro. Igual quere que lave os pés. Basta falar de unha desgracia para que pase. Marcho pro traballo. Eña, ata loguiño. Eu vou tolear. Que querías? Ainda non atopache o número do electricista? E como queres coa tope? Mandeiche pasar os números a limpo na axenda, pero na letra E non aparece. Busca o electricista na letra E, coitadiña. Pois claro, onde vou buscar? Na letra L, electricista. E logo din que despistado son eu. Pois no L tampouco está. O L é esa letra que ten un rabiño para baixo. Puxéchelo electricista no F. Claro, F de factura, para que vexas que non son tan parvo. F de factura. Onde vas con todo iso, Peláez? A ti que che parece, Santos? O concurso de panxoliñas acabará como a sempre, coa nosa actuación estelar. A ver, que prefires, fregona ou vasoira? Ei, eu este ano non estou disposto a fregar nin a barrer o auditorio horas e horas, Nin eu. Mira, teño un produto novo que deixa todo brillante cunha soa pasada. Garda iso, Paspanciño. Vou utilizar os meus dotes diplomáticos co director. Xa verás como non fregamos. Dotes diplomáticos, estamos apañados. Xa verás como non fregamos, Peláez. Mira, ti dille a Gutiérrez a ver se nos dá algo para baetas, que na droguería está todo carísimo, Santos. Home de pouca fe, ti espera aquí. Bos días, señor Gutiérrez. Ai, Santos, bos días. Quería falar con vostede. Acabo de pasar polo auditorio para inspeccionalo. Ai, sí. E que? Ui, dá vergonza velo. Unhas manchas de humidade. Ai, non o sabía. Sí. Hai tempo que non vou por ali. Como damos uns concertos